Pozo da Albariza é o nome deste sitio. Estamos aquí nos montes do concello de Avión e mira ti que tesouro temos aquí. Isto é super chulo. Super chulo. O río é o río do Ade. E eu me quedei pasmadiño. Hai sitios onde o home pouco tocou. Ou, alo menos, cando tocou era consciente de que estaba nun espacio singular, necesario, e todas as actuacións que facía nun tempo, como o home necesitaba máis da terra, era moito máis coidadoso co entorno que agora. Alá de fondo hai un muiño que debeu de ser un muiño importante baixo o río, hai un sonido espectacular, e este sitio, pois, para o baño ou simplemente para pasar un rato. Dá a sensación de que aquí o tempo é como se separara. Tamén que son bastante de correr dun lado para outro, me quedo así vendo as bicherías que hai. Libélulas, troitas, paxaros. Sitio guapo. Bueno, vou tirar unhas fotos. Gracias por... Creo que se vería ben o entorno, aunque a veces hai que estar nos sitios. Despois ves e di, está bonito, no vídeo, sale ben, pero outra cousa é disfrutalo no sitio. Hai sitios guapos, e eu vou